Bueno, y completamos. Además de este incendio en un inmueble en el bajo del número 3 de la Rúa Algalia de Baixo. Además de este nuevo incidente na Praza do Toural a plena luz del día, completamos a actualidad na Praza de Fuenterrabía, pintada que parece que realizó un artista, digo artista entre comillas, que podría ser Spiderman, porque realizó esta pintada a una altura considerable en la fachada de un inmueble na Praza de Fuenterrabía. Se pode ver desde prácticamente toda a Rúa da Senra. O na Rúa do Franco, la pasada madrugada, caída de un macetero y parte de la fachada de un inmueble a la altura del mesón El Bombero a las 4:30 de la mañana. Imágenes que pueden ver ustedes en el Facebook de Más de Uno Compostela, o las crecientes pintadas que desgraciadamente se localizan en la iglesia de Santa Susana. Todavía están sin limpiar. Don Roberto Almuiña, presidente da Asociación de Veciños Fonseca do Casco Histórico, moi bons días. Moi bons días, Ramón. Bueno, xa ve vostede, trae moitísima actualidade hoxe do casco histórico. Que está pasando esta semana? Bueno, fai 2 semanas estuvemos reunidos ca señora alcaldesa, equipo de goberno, policía local. Estamos moi preocupados en Santiago, non só no casco histórico, senón en toda a cidade, polo que aumento que está habendo do tráfico de estupefacientes, con problemas gravísimos en Vista Alegre, con problemas gravísimos na zona do Ensanche, e no caso da Algalia da Baixo, pois isto non é da hora. Eu teño aquí uns vídeos do pasado 5 de xuño e do 15 de xuño do ano pasado, onde xa había pelexas, tuvo que intervir a policía, son edificios que están ocupados. Parece ser, polo que din, que hai un individuo que se dedica a ocupalos e despois debe de realquilaros a indixentes, e este tipo de xente pois son xente que son víctimas de adiccións. Nos entendemos que hai que facer algo máis. Eu veño ahora mismo da Fiscalía de presentar un escrito en relación aos incidentes que protagonizou este individuo da Plaza do Toural. Ajá, ven directamente da Fiscalía. Veño ahora mismo da Fiscalía. Cal foi o xeito de acudir ali? Bueno, o que queremos é que, por unha parte, se amplíen as dilixencias do pasado día 30 de xaneiro, me parece que foi, cando sacou unha navalla e perseguiu a un veciño que salía de facer a súa compra, amenazou os vendedores, os traballadores do Freud, e que teñen presentado unha denuncia a si mesmo. A policía, hai que decir que díxolle aos de Freud que como empresa desistisen de denunciar, o cual pois non se me alcanza, porque eu creo que está afectando a atitude, o que está pasando na Praza do Toural cos indixentes, está afectando as ventas deste comercio, que é fundamental para todos os que residimos no casco histórico e boa parte da cidade. Entonces, nós o que pedimos é que se amplíen as dirixencias e que, sobre todo, que por parte da Fiscalía se solicite a extrañación deste señor que dos incidentes nun radio de 500 metros da Praza do Toural. O que non pode ser é que este señor estea facendo a súa vida entre correos, nos portais de correos, onde ten a súa cama, a Rúa do Vilar, a Rúa Nova, toda a zona que está de arredor. Entón, nós creemos que este señor, como mínimo, hai que extrañalo dali, de que o fiscal lle pida e que o señor xuiz toma a decisión de facelo, porque xa digo, levamos moitos meses e anos co problema dos indixentes, que son, en definitiva, xente que ten problemas de adiccións. Ontonte me parece que foi, facíamos unha grabación con a televisión, non sei, creo que era a TVG, unha das indixentes increpou a persona que me estaba entrevistando, e cunha actitud pois bastante agresiva. Por sorte a periodista hai que sacarse o sombreiro, porque comportouse, mantuvo a calma, aquilo pois resolveuse de boa maneira, pero non é unha situación agradable. O que queremos é que
Santiago e a Praza do Toural é unha das máis importantes. Somos unha cidade que recibimos moita xente que nos visita. Non nos parece que a imaxe que deba de estar circulando de Santiago por España adiante sexa a dun señor rompéndolle a botella a outro en plena Praza do Toural. Sí, porque xa van para dous feitos graves. Un deles pois amenazando cun coitelo en plena Praza do Toural. Este pasado fin de semana a mesma persoa estoupando unha botella na cabeza de outra persoa. É dicir, é que non pasa nada, digámoslo así, porque Dios non lo quiere. Pero pode pasar algo grave se non se toma en consideración. Pois sí, pode pasar, porque depende un pouco da situación na que se tope este señor. Este señor hai días que parece normal e hai días en que está tremendamente alterado, e claro, nadie o saca dali nin da rúa. Entón, cando este señor está alterado, eu non sei os protocolos. Eu entendo que os servicios sociais de Santiago a min preocupan, e as asociacións de Santiago, o que se desmantelou a unidade de AUMAD, pasouse a Xunta, pero eu creo que había a parte social da AUMAD que eso ten que seguir traballando e ten que seguir moi en contacto cos servicios sociais do Concello. Hai que facer un labor moito máis decidido de prevención da drogodependencia e das adicións. E iso ten que implicarse non só a UMAD, senón os servicios sociales, os centros educativos e a propia universidade. Eu creo que ten que ser unha labor de cidade, non un tema aillado dunha concellalía. Falaba Roberto da situación de trapicho de drogas, verdad, por entorno, me decía de que xa se ven denunciando fai tempo da zona das Algalias, non? Isto é o que nos contaba Xosé, é veciño do Ensanche, da rúa Alfredo Brañas, porque vostedes teñen contactos entre veciños do casco histórico, veciños do Ensanche. Este é veciño, Xosé é veciño da rúa Alfredo Brañas, onde tivo tamén un problema dun narcopiso. Me gustaría que escoitara. Un pequeno incendio nunha das vivendas, na porta de acceso a esta vivenda. Pois o que se fixo foi intervir desde a comunidade de propietarios, de veciños do inmoble, e exixirlle ao propietario desta vivenda que rescinda o contrato de aluguer que ten coas persoas que están alugadas, e chegouse a un acordo, digamos. Isto foi un feito que aconteceu nun piso da rúa Alfredo Brañas no Ensanche de Santiago. Onte, Roberto, de novo aquí no tempo de tertulia dos martes de Onda Cero, saiu de novo a colación o tema das cámaras de videovixiancia. Hai sensibilidades que apuntan a que hai que incrementar as cámaras de videovixiancia en Santiago. Hai outras opcións, outras sensibilidades políticas que creen que non se debería de incrementar o número de cámaras de videovixiancia. Vostedes como ven? Vamos a ver, en Santiago me parece que temos algo así como 180 cámaras. O sea, por cámaras non é. O que ten que estar é a policía na rúa. A policía ten que ter máis presencia na rúa. A policía ten que ter controlada a esta xente que en moitos casos están causando altercados, están trapichando droga, porque trapichouse droga ou trapillarse droga en correos, a pesares de que a policía nos decía o outro día que nunca colleron ali a ningún camello, que sempre colleron a indixentes coa súa dosis personal. Pero vamos a ver, o sea, máis cámaras, non, porque o das cámaras, ao final, a conclusión a que chegamos é que a policía dedícase a vixiar polas cámaras. E ao final o que lle sacou a navalla o indixente o día 30 de xaneiro foi o señor do Butano. Quen ten que facer o labor de desarmar este señor? Un que pasaba por ali ou a policía? Para min está moi claro. A policía ten que estar máis na rúa. E cando este señor, ademais, digo, non é tan complicado, vese cando está alterado. E ao mellor, pois, cando está alterado hai que recollelo e darlle outro tratamento. En todo caso, Roberto, a noticia do día é que os veciños do casco histórico veñen de solicitar a Fiscalía para que obre en consideración e que un xuiz faga todo o posible para que, digámoslo así,
esta persoa conflictiva nos atope a menos de 500 metros da Praza do Toural. O fondo, a clave, a cuestión que esta mañá foi É a nova de agora mesmo. a nova do día. Bueno, isto se trasladou á Fiscalía e agora, Roberto, para os que non somos moi duchos en temas judiciais, cal é o proceso a Bueno, a continuación? Fiscalía, eu estuve falando co fiscal agora, e o que me decía que claro que o procedimento a través de Fiscalía é máis lento, Claro. porque isto está xudicializado pola denuncia do día 30, que teñen que recabar a información e tal, bueno, pero en calquera caso o que nos interesa é empezar a sensibilizar a xuíces e fiscais de que aquí hai problemas e que hai que tomar decisións e que hai que protexer os veciños. O que non vale é que entre, porque pasou o día 30, este señor da navalla entrou por unha porta no xuzgado e saliu pola outra. O día seguinte estaba na rúa. E isto tampouco non... Es que ese é o problema. Ese é o problema. Claro, e iso non nos parece normal, que salga á rúa sen ningún tipo de cortapisa nin traza. Pois, don Roberto Almuiña, presidente da Asociación de Veciños Fonseca do Casco Histórico, sempre é un placer recibilo aquí na súa casa, en Onda Cero, e gracias tamén por ternos que, sen dúbida, é unha das novas da xornada. Estaremos pendentes da decisión do xuíz, da Fiscalía, e, bueno, pues, todo o procedimento e o galla que se vaya recuperando esa normalidade de vida para ese entorno maravilloso que é a Praza do Toural, tanto para veciños, comerciantes, hosteleiros, en fin, que volva a tranquilidade a este punto de Compostela. Solo un apunte. Preocúpame moito o que pasou onte na Algalia, porque houbo que desaloxar a 4 edificios da Algalia de arriba, que son colindantes. Hai que ter en conta que a cidade histórica é un ben de interés cultural e que haxa este tipo de incidentes non é razonable. Eu creo que hai que adoptar medidas e tomalo en serio. Sí, porque puido ser unha desgracia. Afortunadamente entre comillas, quedou nun sí. incendio, é tremendo, pero bueno, en fin, que calquer día vamos lamentar un disgusto grave no casco histórico. Querido Roberto, sempre un placer recibilo aquí na súa casa, en Onda Cero. Moitas gracias a ti, Ramón, e un saúdo aos ouvintes. Graciñas.